Segundo lugar, renovamos o compromiso coas persoas con discapacidade unha vez que nos puxemos de acordo co CERMI. Unha inxección de 11 millóns de euros que supón apoio a 115 centros de emprego, ao redor de 2.000 persoas con discapacidade para manter o seu emprego e apoio a 10 entidades sociais que prestan servizos a 92.000 persoas con discapacidade. Por tanto, mantemos o compromiso coa discapacidade a pesares da crise económica.